xa non o tiñan que deixar suelto, porque ten feito máis. E a ter feito máis, pois é unha pena que o deixen así a unha persona. Porque según lle do este chaval, pode lle dar a calquera. É unha muller de Melide indignada coa actuación dun veciño que esta fin de semana feriu 3 rapaces da vila cunha navalla. O home de 71 anos quedou en liberdade con cargos despois de prestar declaración ante o xuíz. As relacións cos veciños non sempre son doadas, senón que lle pregunten os que residen nesta céntrica rúa de Melide. Neste caso, o veciño da discordia ten 71 anos. Segundo parece, Ixinio García cravoulle unha navalla a 3 rapaces que estaban celebrando a festividade de San Caralampio na zona dos Viños. Un deles tivo que ser trasladado ao hospital. Despois, o agresor pechouse na casa. 10 horas tardaron as forzas da orde en convencelo para que lles abrira a porta e detelo. Pois sí que é conocido aquí, lo vejo moito aquí. Pero que está mal ou... Se tiver mal a vez se cuchillar, pero nele non se cuchilla, é verdad, nele non se cuchilla. O San Caralampio, chaman a festa dos borrachos. Porque xa non o tiñan que deixar suelto, porque ten feito máis. E a ter feito máis, pois é unha pena que o deixen así a unha persona. Porque según lle do este chaval, pode lle dar a calquera. Ademais que era a festa dos borrachos. Por encima, pois... Os veciños de Melide contan que é un home moi conflitivo que xa protagonizou episodios violentos en moitas ocasións. Contanos sobre todo fora de cámara porque non queren problemas co agresor. Porque agora estás tú aí e viste algo e se te complica na vida. Claro que sí. Por eso nadie quere saber nada. Claro. Se ves algo que tens que declarar de aquí para lá, que sei yo, dices, mira, non vi nada. Sí. A ver, é o que pasa. E non, eu pasei por aquí o domingo pola mañá e xa non vi máis por aquí. Ixinio García quedou en liberdade con cargos.